O candidato nacionalista á alcaldía de Santiago apostou por facer unha campaña de todos e para todos, onde os cidadáns estén presentes e teñan moito protagonismo. Aposta Rubén Cela por unha campaña dos traballadores, dos barrios e das parroquias, das mulleres, do transporte colectivo, das zonas verdes, do patrimonio e do emprego. Aquí hai unha alternativa real e útil ao bipartidismo. Abonemos esa riqueza, confiemos en nós mesmos, apostemos por un equipo con experiencia, con capacidade, con valores e que achega aire fresco á política municipal. Abrimos hoxe o libro do futuro, inauguramos a campaña do futuro das persoas, a campaña de todos e de todas, e facémolo hoxe aquí, en Santiago, na capital da nosa nación. Criticou o candidato nacionalista a forma de goberno levada a cabo nos últimos 2 anos polo Partido Popular na Xunta de Galicia e dixo que nestas eleccións municipais o pobo tiña a última palabra para evitar que ese esquema se trasladase a Santiago, un rol no que o BNG terá un papel moi importante e decisivo para así rematar co servilismo a Xunta de Galicia. Queremos hoxe reafirmar cos veciños e cas veciñas de Santiago que Santiago avanzou co impulso e co músculo do BNG e que os veciños e as veciñas poden confiar no bloque nacionalista galego e poden confiar porque Santiago ten que seguir avanzando, ten que dar un salto cara adiante con novos folgos e con novas enerxías. E é o BNG quen de verdade pode conseguir que esta cidade exerza como a capital dunha verdadeira nación que é. Guillerme Vázquez tamén quixo apoiar coa súa presenza a candidatura de Rubén Cela, unha ocasión que aproveitou tamén para abrir dende Santiago a campaña electoral a nivel galego. O voceiro nacional do partido anunciou que estas eleccións son unha moi boa oportunidade para mudar o rumbo da política municipal.